Hai lugares que resultan ser nas nosas vidas ese verso exacto de imaxes permanentes. Están na arquitectura dalgún momento, do arredor, no recendo, na luz, na cor, no monumento sinxelo das orixes. Así é Vilalba, a miña fonte e fulgor, que garda aínda a torre do castelo e un día foi etimoloxía dunha xénese dos Andrade. Hoxe, evidencia desa biblioteca feita historia, perdida en lendas, feitas tamén poema. E seducen a palabra no escenario real na que se terman, vivas, soñadoras. Tamén Lugo, aquela miña cidade eterna, que mira o río Miño desde os cumes da amurallada urbe, e que na cima imprimen arte aos grises e aos brillos da auga, feitos de melancolías e de silenzos, para proclamar lembranzas entrañables que me aveñen sobre os recantos da alma, tamén en forma de poema, con músicas de lenda e de misterio.